Vale. Bos días de novo. Entonces, convocatoria ordinaria de 22 de marzo de 2024. Primeiro punto, aprobación das actas das sesións anteriores, a do 30 do 11 de 2023, 22 do 12 de 2023 e 24 do 1 do 2024. Detestastes algún fallo ou algo? Trouxo nos os informes do que tiña pendente de informarnos de forma escrita sobre os vertidos e o pago do xulgado da primeira instancia de Xinzo. Sí, pero mire, voulle dicir unha cousa. Si acabamos rápido. Todas as resolucións e todas todos os decretos ponen a que expediente están ligados e a que expediente. Entonces, se ustedes miran os expedientes e os leen, danse de conta de que o mellor é unha tontería facer estas preguntas. Entonces, eu o que os invito é a que se collen unha resolución por a que me están preguntando, por exemplo, do vertido, xa se lee, xa dice, visto a notificación do expediente sancionador S/304/22/V, que é un código que dá a Confederación Hidrográfica, que está abaixo, que está no concello, que está á súa disposición esta documentación, en concepto de multa, en virtude do establecido no artigo 117.1 da Lei de Augas, por incumprimento das condicións establecidas na autorización de vertido, á vista de requerimento de ingreso, a cantidade de 961 euros con o expediente. O decreto de que é? De pagar estes cartos. É unha multa, hai un expediente. Entonces, se ustedes collen e van aos expedientes, van a comprobar calquera información de primeira mão. O que non poden é virme ao pleno pedíndome que lle traiga os expedientes ou vir con todos os expedientes para contestarlle, porque é unha tontería. Entón, o que lle pido é que collan estes expedientes, están a súa información. Que collan, que revisen os expedientes e despois, se unha vez revisados os expedientes, unha vez que sepan de que vai, unha vez que sepan de que se trata, ao mellor xa aclaralle as dúdas. Se así lle quedar algunha dúda, eu estou a súa disposición, pero primeiro fagan outro traballo, de coller e mirar primeiro os expedientes, e que miren de que as cousas. Podo contestarlle? Vale. É a segunda vez que lle repito, xa na ata anterior non aprobamos as actas porque vostede en pleno, cando lle fixamos a pregunta, os decretos os temos todos a nosa disposición. Perfecto, pues, os vemos e os miramos. Pero con decretos... Perdón, non terminei. Vale. Entonces, vostede nun dos plenos dixo vaise a contestar por escrito. Bien. Si nós facemos unha consulta e vostede dice que se vai contestar por escrito, na acta se reflexa o alcalde vai a contestar por escrito e vostede non contesta por escrito, quen está faltando a acta e o que dice é usted, non somos nós. Bien. Eu ese decreto teño, e lino, pero nese decreto non se especifica onde foi o vertido, porque se nos porque ten que mirar o expediente. Pero que non teño que mirar nada, porque se non, lle fago que unha teño que pregunta... explicar eu. Sí, claro. Eu se lle fago unha pregunta a vostede e dice que non la vai contestar por escrito, Bien, conteste-a por escrito, e se non, explíquea. Si non, non diga, contestaráselle por escrito no siguiente pleno. No. Porque non teño os expedientes. Porque non teño os Conteste. expedientes. Xa lle estou contestando. Entón conteste, porque nin nos volve traer, despois de 3 actas, non nos volve traer nin a xustificación, nin a contestación á pregunta dos vertidos, nin tampouco ao pago do xulgado da primeira instancia de Xinzo. Perfecto. E nós, se preguntamos o por que queremos que vostede o explique, é o seu deber e a súa obrigación. Volvo a repetir. Entón non diga que conste en acta que se lle contestará no siguiente pleno por escrito, porque non o está facendo. Bien. Vale? Termino. Entón non veña a reírse de nós. Termino. Terminei. Bien. A miña contestación é que fagan o seu traballo e que veñan mirar os expedientes e que fiscalicen os expedientes.
eu non teño por que traer todos os expedientes a todos os plenos. Pero se di por escrito, conteste por escrito. Pois, o Faga o seu que traballo lle estou usted, dicindo, primeiro. que quere que lle poñan un papel o que lle estou dicindo? Sí, Eu creo É que explique, que hai que que se ter, moleste. eu creo que hai que ter algo máis de sentido común. que o explique, que se moleste. Eu creo que hai que ter algo máis de sentido Que común. peso o alcalde. Perfecto. Porque queren os vecinos. Non se olvide. Pois denlle conta aos veciños. Xa lle dou. Xa vexo. Bien. Hasta transparencia. Seguro. Perfecto. Algo máis? Non nos vai a contestar por escrito, non? Que conste en ata tamén. Voulle, eu, por escrito Por se estou cuarta vez. contestando na acta. Por cuarta vez. Vale, perfecto. Bien. Non aproban as actas? Non. Vale, perfecto. Nós aprobámoslas punto. Bien. Segundo punto. No segundo punto, traemos a pleno a solicitude do plan concertado. O plan concertado é o plan por o cual se financian os servicios sociais. Entonces, no plan concertado deste ano, na solicitude estánse solicitando unha cantidade de 136.854,44 euros, que é a suma para personal de 16.815 euros por unha banda, para dependencia estáse solicitando 110.000 euros, para mantemento, que sería o desplazamento, parte do desplazamento, mellor dito, 1.039,44 euros, programa de emerxencia social, 3.000 euros, programa de envellecemento activo, 6.000 euros. Vale. 6.000. Aí hai unha rata. Non sei se vostedes tamén 9.000. Xa o vimos antes de ir ao pleno. Vale. Porque revisamos a documentación. Bien. A todo isto hai que sumarlle a aportación do Concello, que sería 51.024 euros con 44, que ven sendo o 37% do que é a parte de dependencia, insisto. Isto é o que se solicita para as horas e o que a dependencia no Concello de Trasminas. Iría por outras vías de financiación e con outra cooperación, a SAF básica, que sería por parte da Diputación. Vale. Entonces, sometemos a votación. Estades de acordo? Sí? Vale, unanimidade? Bien. Queredes facer alguna intervención ou algo? Non? Vale. Bien, no seguinte punto traemos a inadmisión, se procede do requerimento da APLU de revisión de licencia urbanística de legalización de edificación. Expediente 112/2021. Vale. E aquí temos, para pornos un pouquiño en lugar, non sei se teño que ler todos os antecedentes, é que son 5 páginas. Xa as vistes ou teño que lelas todas? Eu reviseinas, pero se vostede quere expor do que trata, facendo un resumen. Sí, pero unha cousa é resumen e outra cousa é ler todos os antecedentes, que son bastantes. O que vostede prefira. Vale, perfecto. Entonces,
vamos ir ao que é a explicación directa. Levamos anos cun trámite dunha explicación. A explicación que podemos dar é que levamos anos cun procedimento de unha construcción no pueblo dos Cornabois na que un veciño fai unha construcción ilegal unha vez que hai unha denuncia, unha vez que o Concello ten conocemento desta ilegalidade, como non pode ser de outro xeito, pídelle a legalización a ese veciño, unha vez que se comproba que non hai maneira de legalizar ou que nos presenta o Concello, é unha legalización con outra finalidade e con outra actividade esa construcción. Nun primeiro momento sería unha vivienda e despois reconvirte, anula todas as condicións que pode ter de vivienda esa construcción e a reconvirte en almacén agrícola. Entonces, naquel momento, os técnicos do Concello consideran oportuno, non solamente os técnicos do Concello, senón que mesmo o Sequir informe a Medio Rural e Medio Rural informa de que aí, nese sitio, sí que pode darse licencia para un almacén agrícola. Pasado o tempo, temos un requerimento da APLU na que nos dice ao Concello que aí non considera, ou a seu criterio, mellor dito, non considera que este vendada esa licencia, e o Concello, digamos, ou este grupo de goberno, trae a un pleno ese requerimento e estudia, abre a posibilidade de estudiar a ver se realmente se dan esas condicións. A partir de aí, hai reunións en Santiago ca APLU que non fructifican, que non hai entendemento. Hai reunións no Concello entre técnicos no que a técnico arquitecta do Concello se ratifica en que esa licencia que foi vendada e hai un argumento ou hai un informe xurídico que nos dice que non cabe esa revisión e que non podemos, digamos, actuar ou non podemos non só o Concello de Trasmiras non é ninguén para revisarlle un informe a Medio Rural, que é unha consellería da Xunta. Entonces, en base a todo isto, o que fixemos, non vamos a falar do que non vamos a falar do que todo o de antes, vamos ir ao máis importante, que son as consideracións xurídicas, que é o que nos permite, digamos, o que nos reafirma na intención e na idea de que esa licencia foi vendada, foi ben xestionada polo Concello de Trasmiras. Entonces, examinadas as alegacións presentadas pola... Aquí que sería APLU. ¿Perdón? Sí, esa es la Agencia de Protección de la Legalidad Urbanística. Vale, falta unha letra. No seu requerimento de revisión da licencia urbanística, o informe xurídico obrante no expediente de revisión de oficio asignado por don Antonio Puga Rodríguez, as alegacións presentadas por don Remigio Pazo Rodríguez contra a revisión de oficio
e os informes técnicos sobrantes no expediente de legalización, así como a normativa aplicable, resulta que solicítase pola APLU, ao abeiro do artigo 106, Lei 39/2015, de 1 de outubro, do procedimento administrativo común das administracións públicas á revisión de oficio, e se declare a nulidade para a legalización de edificación e a execución das obras de nova distribución interna, demolición de tabiques, demolición e desmontado das estancias típicas dunha vivenda, e levantamento de todas as instalacións típicas de vivenda no lugar de lameiro nos Corrabois, do dito Concello outorgada pola Xunta de Goberno local do Concello de Trasmiras o 17 de 1 de 2022 a Remigio Pazos Rodríguez por ser contraria ao ordenamento xurídico, sendo o seu contido nulo de pleno dereito, de conformidade co disposto artigo 47.1 F da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas. O procedimento número 122/2021 tramitado no Concello de Trasmiras de legalización da edificación e a execución de obras de nova distribución interna, demolición de tabiques, demolición e desmontado de estancias típicas dunha vivenda e levantamento de todas as instalacións típicas da vivenda, axustouse á normativa vixente. Conta cos informes técnicos favorables tanto da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia de data 20/12/2022, informe sectorial sobre a actuación en solo rústico de especial protección agraria, expresamente favorable ao outorgamento da licencia de referencia, como axustada ao ordenamento urbanístico de aplicación, como a da arquitecta municipal, entre eles o informe definitivo favorable para a concesión de legalización da edificación de data 10 de 1 de 2022. No presente suposto, e tal e como se deixou exposto, foi a Administración competente, a Consellería de Medio Rural, a que informou favorablemente o proxecto de adaptación da Constitución ao uso permitido. A fundamentación ou motivación da revisión de oficio instada pola APLU está baseada nun informe da inspectora da APLU que, examinando o mesmo proxecto que examinou a Consellería de Medio Rural, conclúe que non é aceptable o cambio de uso proposto no proxecto. Ante esta discordancia técnica entre dúas administracións da propia Xunta de Galicia, resulta que a aplicación á sentenza do Tribunal Supremo de 14 de maio de 2020 que resolve a dúbida sobre se é posible inadmitir a trámite a solicitude de revisión do oficio dunha licencia urbanística municipal facendo uso do disposto no artigo 106.3 da Lei 39/2015, cando dita solicitude baséase na contrariedade a dereito doutras resolucións doutras administracións públicas. En sentenza do Alto Tribunal sinálase que existen dous límites claros de revisión do oficio, que esta administración, o Concello de Trasmiras, só pode revisar os seus propios actos e non os doutras administracións, que os vicios de nulidade de pleno dereito alegados deben afectar a actos propios da administración e que se pode a revisión e non aos doutras administracións. No presente caso, se a APLU entende que non debeu emitirse resolución favorable pola Consellería de Medio Rural autorizando o uso ao que se refería ao proxecto de legalización ou expresado
do outro xeito, a técnico da APLU discrepa do informe dos técnicos da Consellería de Medio Rural, debería solicitar a revisión de oficio ante aquela administración ou ben, en todo caso, recorrer en tempo e forma o acto de concesión de licencia por parte do Concello. Esta entidade non ten competencia para discernir se debe prevalecer o informe técnico da APLU ou o informe técnico da Consellería de Medio Rural. En todo caso, e como aclara entendo que sentencia do Tribunal Supremo de 14 de 5 do 2020, a revisión de oficio non é un procedimento alternativo de recursos, é en aplicación da doutrina que senta o Alto Tribunal, esta administración non pode revisar os actos de outras administracións, en concreto neste suposto o actuado pola Consellería de Medio Rural, que informa favorablemente o proxecto de legalización e resulta meridianamente claro no texto da referida sentencia. Certamente, abro comillas, certamente a concesión da licencia en canto responde ás facultades de intervención administrativa respecto do exercicio dos seus dereitos polos administrados, exixe ben determinada pola adecuación ás prescripcións e requisitos establecidos na legislación sectorial que lle serve de amparo para tal comprobación e valoración non alcanza a revisión pola administración competente para a súa concesión de legalidade das actuacións previas de outras administracións no exercicio das súas competencias, actuacións válidas e eficaces, mentres non sexa obxecto da correspondente impugnación que resulte estimada. En virtude de todo o exposto, procede a inadmisión para trámite da solicitación de revisión de oficio por carencia manifesta de fundamento. Ben, firma eu a secretaria, María Xesús Romero Chillón. Entonces, a vista dos informes tanto planteados e as conclusións ás que chegan, tanto a técnico municipal, a arquitecta, como a xurídico, a secretaria María Jesús Romero Chillón, nós o que propomos é a inadmisión, basándonos nos informes dos técnicos do Concello, que dicen que o Concello actuou conforme a lei e fixo ben os expedientes. Con respecto a eso, eu non teño nada máis que aportar que os propios informes das técnicos. Entonces, someto a votación. Non sei se vos queredes... Sí, quero preguntar algo. No momento que se decataron o problema, imagínome que se lle notificou o veciño pois que non estaba procedendo en base á licencia que se lle outorgou. Notificouse por escrito ou... Non. Non. Vamos a ver, que... Isto ven dunha denuncia particular. Sí, correcto. Vale. Entonces, o que se lle pide ao veciño é que pase a legalizar as construccións que están facendo. Vale. Que está executando ou que tiña feitas. Vale. Este veciño pasa polo Concello. Aporta un informe de antigüedade e houve un xuicio en primeira instancia en Ourense que incluso lle dá a razón a este veciño de que... Pero aporta un informe de vivenda ou de galpón? De vivenda. En principio era unha vivenda. Entonces, a partir de aí, igual que fixeron os outros 20 e tantos que estaban denunciados. Bueno, ou algún incluso, como no meu caso, que derribou. Eu tamén estaba denunciado nese procedimento, e
bueno, mellor dito, non eu, miña mãe, que pasa que ali puña mãe do alcalde, ou pai do alcalde, ou algo así. Entonces, o que se fixo foi abrir un expediente para cada notificación e para cada construcción. Cada un foi aportando o que considerou oportuno, como, por exemplo, certificados de antigüedade, que foi a maior parte dos veciños de Escornabois que foron denunciados naquele expediente. Que pasa? Este veciño, como o resto, aportou un informe de antigüedade. Que pasa? Que a APLU, digamos, actuou de oficio. Entonces, foi un primeiro xuicio, donde neste primeiro xuicio ganou o veciño, e despois recurriuse ao Tribunal Superior en Galicia, que foi onde lle deron a razón a APLU. Entonces, este veciño, cando non puido, digamos, xustificar esa vivenda, nin lle deron a razón na antigüedade que el decía, foi cando este veciño opta por aproveitar o imprescindible desa construcción para legalizala como almacén agrícola. No momento que nos presenta, se lle fan requerimentos por parte da arquitecta que corrija, que adapte máis aínda a galpón, por dicirlo de alguma forma, ou almacén agrícola, mellor dito, entonces colle e xustifica todos eses requerimentos. Xustifica cas obras e ca documentación, porque tamén había algún informe que faltaba. Entonces, que pasa? Volvemos ao de antes. É un expediente moi largo, é un expediente que neste propio documento que traemos hoxe son 5 páxinas de antecedentes. Entonces, meter todos estes procedementos e todos estes pasos nun resumen é complicado. Entonces, o que fai o Concello é, unha vez que feitos estes requerimentos por la técnico municipal e este veciño corresponde con eses requerimentos, a arquitecta dá o informe favorable. Incluso, como nombramos aquí, o de medio rural, que se lle pediu un informe para ver se aí nesa zona, e nesta parcela en concreto, se podía, con esas condicións, remitindo o proxecto, o mismo proxecto que, como se falou no texto, se lle remitiu a APLU e que valorou a técnico da APLU, decidiron que sí, que era unha licencia vendada. Pero unha licencia de galpón, que non se nos olvide. De almacén. De almacén. Pero que nadie está falando de vivienda. No, pero que o señor empezou... Pero unha vez que non lle deron a razón, aí é un punto e a parte. Olvídese usted da vivienda. E aí xa hai que olvidarse da vivienda. E aí, a partir dese momento, ele acepta a sentencia do Tribunal Superior e dice, bueno, pois eu vou aproveitar, vou tirar pois a cociña, os baños, vou a tirar tabiques, vou a tirar a chimenea, vou a tirar todo o que indique que isto é unha vivienda. En poucas palabras, se nos pide unha célula de habitabilidade, con esas construccións é imposible, é inviable. A lei non nos permite darlle unha célula de habitabilidade nesa construcción. Por qué? Porque non hai os servicios básicos. Tú nun almacén agrícola podes ter agua. Eso, podes ter un grifo, podes ter, eu que sei, incluso, digo máis, nun almacén agrícola supoño que a lei contemplará ter un baño. Isto non ten nin baño. Hoxe, a día de hoxe, nese almacén non hai nin baño. Entonces, pero en último caso, eso non deixa de ser unha opinión persoal, o que as condicións, vamos ceñir as condicións que marca a lei.
E aquí é moi claro. Se medio rural dice que aí, nesa zona, nesa parcela, se pode dar nesas condicións e con ese proxecto de legalización desa construcción que plantea ese veciño no Concello, se pode dar unha licencia, nós o único que fixemos foi facerlle caso ao que dixo o medio rural. E así se te comunicou. En último caso, a APLU tiña 2 meses para e díxose como quedaba. E tiña 2 meses para dicirnos eso non é así, eso está mal. E sen embargo non o fixo. Fixo despois fora de, digamos, do plazo dises 2 meses. Entonces, a partir de aí, nós o único que facemos é cumplir a lei. E se a lei nos permite dar aí unha licencia nesas condicións de un almacén agrícola, un almacén agropecuario, foi o que se fixo. E repito, tanto a arquitecta que se sigue ratificando, e na onte, falando con ela deste tema, se ratificaba, como non pode ser de outro xeito, na licencia ben dada, no traballo ben feito, e a vista do informe xurídico por parte da secretaria, eu a mí non me ofrece ninguna dúbida de que estamos facendo o correcto, de que pode haber outras, que a partir de agora pode haber outras actuacións, como por exemplo que diga un xuez que non temos razón. Bueno, pois que diga un xuez. Si a APLU depende de medio rural, el medio rural está ok, nos deu ok, por que a APLU inicia entonces a actuación? Por que dice usted que depende do medio rural? Home, porque non depende de medio rural. Está usted equivocado. Que tipo de organismo é a APLU? É unha axencia que depende da Consellería de Medio Ambiente, Vivenda e Solo. Consellería. O sea, está ligado a xuntas. Pero medio rural non ten nada que ver con a APLU. Pero un organismo igual, un ente tamén da xunta. Da xunta. Un dice que sí e o outro actúa de oficio dicindo que non. Pero por eso Non estamos... entendo. Eu tampouco. Por que? Eu tampouco. Eu prefiro facerle caso ao medio rural, que me dice... É como si... Que sí. A arquitecta di que sí e nos dicimos que non. Entendo que quero dicir a comparativa. Sendo Pero despois está a lei que nos dice que é a que nos ten que dar ou quitar a razón. Bueno, pero si a APLU Que a APLU diga, unha actuación... que a APLU, Axencia Galega da Legalidade Urbanística. Vale. Axencia Galega, Xunta, Consellería... Perfecto. Todo o mesmo. Pero a mellor non houve unha comunicación ou o procedimento non comunica un organismo co outro, ainda que estén dentro da mesma xunta de Galicia. Entonces, ao mellor ten que ser a lei que diga quen ten a razón. Agora, ao mellor, non nos corresponde a nós, como ben se destila no informe xurídico. Non vamos a dicir nós quen ten razón, se a APLU ou o medio rural. Pero se ustedes basan un informe en base ao ok de medio rural, Claro. non me ten moito sentido que a APLU interceda de oficio, non o entendo. Pero porque pode intervir de oficio a APLU. Outra cousa é que teña razón. Porque entonces automáticamente teria que haber unhas comunicacións non Que chegar ten- a este punto. Quen ten a competencia en legalidade urbanística fora bueno, do que é o fora dun plan xeral, por decirlo de alguma maneira, en rústico ordinario, quen ten a última palabra non é o Concello, quen ten a última palabra é a APLU. Vale, entonces ela pode inspeccionar calquera construcción que este fora de casco urbano. Pero se vostedes lle piden a APLU que se manifeste, que outorgue licencia ou que dé o ok, No, eso está eu dicindo usted. Pero se está todo vinculado e ustedes... Nos comunicámoslle o procedimento que nós facemos nun expediente
que teñen no que eles se personan. Pero non lle pedimos a eles autorización. Pero se está dicindo que o medio rural deu o que... Pero que dalle con mezclar o medio rural, pero están mezclando allos con boallos. Vamos a ver, unha cousa é medio rural, que é a competencia relativa a explotacións agropecuarias e a que nós lle temos que pedir informe para calquera actuación agropecuaria. Un almacén agrícola, como neste caso. Vale, por un lado. E por outro lado, a Axencia Galega que inspecciona en rústico ordinario é a APLU. Son cousas distintas. Da Consellería de Medio Ambiente, Vivenda e Solo. Creo que xa é a nomenclatura. Se o metes en Google, xa te sale todo. Consellería Rural, Consellería de Medio Ambiente. Usted díceme que entre eles... Que non ten nada que ver unha consellería ca outra. Unha di unha cousa e a outra di a outra. Perfecto, pois terá que ser a lei a que o decida. Pero é que unha cousa é a APU, unha cousa é unha consellería e outra cousa é medio rural. Entendes? Medio rural, o que nos dice é si aí pode haber, en rústico ordinario pode haber nestas condicións un almacén agrícola que ten a competencia. Vale? Aplaudinos esta vivienda, isto síguenos parecendo vivienda. Bueno, pois é unha opinión súa. É unha opinión súa. Non é unha opinión, pero non nos guiamos por opinión. E aí estamos falando da legalización dunha construcción que foi feita para un fin, correxiuse nas condicións, presentouse un proxecto novo de legalización en almacén agropecuario, quitando calquera servicio que fora básico de vivienda, e a partir dese punto mandouse a medio rural. Medio rural dixo, si, este proxecto pódese autorizar nesa parcela e nesas condicións, porque nos vale como almacén agrícola. Entonces, unha vez que o medio rural nos dice eso e a técnico do Concello considera que cumple co que establece a lei, informa favorablemente esa construcción. Nos, naquel momento, en Comisión de Goberno, co informe favorable da técnico, damos a licencia. Foi o que se fixo, non hai outra cousa. Despois, a raíz deso, a APLU sigue no seu procedemento. E por que sigue no seu procedemento se se fixeron as modificacións pertinentes? Terá que preguntar a usted. Porque hai unha inspectora que considera que ten un criterio que tú podes compartir ou non podes compartir. Entón, nós, como non compartimos o criterio que ten esa arquitecta ou esa técnico, por que teño que facer caso a unha arquitecta da APLU e non lle teño por que facer caso á arquitecta do Concello? Por que? A ver, a interpretación en licencias ten que ser máis esclarecedora. Pero que, vamos a ver, vedes, e seguimos outra vez na roda. No, é que se se fan as Usted ten algún problema? Por que siguen? Porque será o criterio deles. Será o A criterio siguiente deles. fase cale, onde imos chegar? Como, se quere ir a APLU a un xuicio ou a un xulgado, pois teremos que ir. Simplemente eso. Eu considero que non teñen razón. E se está vinculada a Consellería, non hai forma de poder tramitar que non se chegue a un xulgado. É que non o sei. Non fixo vostede ningún tipo de negociación nese sentido? A APLU ten o seu criterio e a súa autoridade. Eu non son naide para coller e interrumpir os actos da APLU. Vostede non é naide, pero se depende dunha consellería,
pode mover por aí, non? Acordos políticos ou Eu intentei ter acordos. solucións. Eu mediei ca Apple. Eu estuve nunha E reunión cal foi a Apple contestación? que se ciñía ao requerimento, ao texto literal do requerimento. Palabras textuales. E eu dixen, a partir dese momento, se ustedes se ciñen a literalidade do requerimento e non hai posibilidade de mediación, eu aquí non fago nada. Eso foi o que lle dixen na reunión. Por qué? Porque non comparto o criterio dese técnico. Comparto o criterio da técnico do Concello e da xurídico do Concello. Non me faltaría máis. Claro. Pero por que non? Si sale na Xunta do Goberno aprobada que sí, o lógico é que comparta, que sea responsable do que firma, non? Non é, usted está, xa volve a estar mezclando, xa volve a estar... No. O criterio, Vamos a ver, repítolle outra vez, xa volve a estar mezclando, xa está pegando brincos con 2 anos de diferencia. Estoulle dicindo que nun primeiro momento, hai un informe favorable da arquitecta do Concello a un almacén agrícola e toma o acuerdo en base a ese acuerdo a otorgar a licencia a este vecino. E o informe ven en base ao acordo. Punto. A criterio dunha inspectora, que, por cierto, creo que ni sequera veu a visitar a explotación, o sea, a construcción. Se guiou simplemente por as fotos e por a información que se lle remitiu desde o proxecto. O mismo proxecto que foi a medio rural. Entonces, a partir de aí, medio rural dimos, sí, ten usted razón. E Apple dice, non, esa licencia foi mal dada, foi mal otorgada. Pois é un criterio dunha arquitecta. E invítanos, requírennos que revisemos esa licencia. E miramos esa licencia, valorámoslo, deixamos, bueno, pois, consideramos que ten razón a licencia que nos otorgamos. Estamos nese punto. E mantémonos nese punto. Algo que pode continuar con que lle queda ainda procedimento e actuacións que facer? Pois será Apple que decida. Agora non lle vou decidir eu. Eu poderei, evidentemente, como levo feito, desde un primeiro momento, defender o vecino. E negociar solucións. E defender, sí, pero dentro da lei. Eu non lle podo marcar ninguna lei á Xunta de Galicia, ou podo lle marcar igual unha lei. Pero, bueno, usted está defendendo a súa proposta Perfecto. conforme a lei. Entón, cal é a súa dúda? No. Cando nós estamos defendendo o interés do vecino e cando nós estamos defendendo os criterios nos que nos situamos desde un primeiro momento. A miña duda é porque a Apple sigue para diante. Pois tenho que preguntar a ele. Pero eu non lle tenho que preguntar o que foi a negociación foi vostede. Xa lles estou dicindo. Foi vostede, por eso lle pregunto. Xa lles estou dicindo. Entende? Xa lles estou dicindo. Non. Pero autoridade sobre a Apple non teño ninguna. Pero Apple no se personó para ver la construcción en persona. Simplemente unas fotos me dijo, no me vale. A mí non me consta. Pues para. Pues por fotos no puedes valorar una construcción. Digo máis. Nunha das fotos había unha chimenea que xa non existía. Que xa está quitaran esa chimenea. Alguén tuvo que facer as fotos. As do propio proxecto. Me estou referindo agora. Que xa incluso, ao mellor, cando se utilizou unha foto con unha chimenea, que na propia reunión, porque se dixo, hasta hai unha chimenea. E non, esa chimenea xa non hai, xa non existe.
xa se quitou tamén. Pois ainda máis ao meu favor. O sea, estánse basando nun informe dos do primeiro de todo antes de facer as adaptacións. Non, vamos a ver. Bueno, sí, esa adaptación no estaba hecha. Se me mandaron una Era foto... un detalle. Era un Da igual, detalle. la responsabilidad teña que haber personal Era un detalle. Vale, era un detalle. Foi unha anécdota o tema da chimenea. O resto das actuacións estaban reflexadas nun proxecto técnico. Que pasa? Que hasta incluso lle valía ese argumento dunha chimenea para rectificarse no seu informe. Pareceme que está equivocado. A partir de aí, ao mellor poden reconocer e decir de non continuar con ningún expediente, ningún trámite máis, como poden ir a xuicio. Pero eso será unha decisión que terán que tomar a APLU. A partir de aí, podes estar os teses por seguro de que eu sempre estuve no mesmo sitio, defendendo o veciño e defendendo o criterio dos técnicos do Concello, que foi un exemplo no que nos movemos. A partir de aí, votaremos nós, evidentemente, vamos a votar a favor da inadmisión desa revisión, porque non nos parece oportuno. Non nos parece oportuno revisar algo cando non temos ningún, hasta incluso a mí ningún sentido común me dice que eso sea unha vivienda. Nas condicións que ten esa construción a última vez que eu estuve dentro. Que o que vin foi nin baño, nin cociña, nin nada. Non tiña absolutamente nada. Nin a chimenea que podía haber, nin moito menos. Entonces, eu fixenlle esa pregunta a técnico da APLU. Nas condicións que ten esa construción, o Concello pode, se ese veciño nos pide unha célula de habitabilidade, nós podemos darlle unha célula de habitabilidade desde o Concello nesa construción? Non, baixo ningún concepto. Porque non temos os servicios básicos. Ten os servicios que pode ter calquera almacén agrícola. É o que ten, non ten outra cousa. Pois é moi contradictorio. Dice que non e despois manteñen as alegacións de que son a vivenda. Iso é cousa da APLU. Claro, por eso estou dicindo. Eles teñen o seu criterio. Pois non, mira. Que é un almacén bonito? Pois sí, a mellor será un almacén bonito. Pero é que non ten que ver... Eso non é incumplir a lei. Que ten un monocapa, que é bonito, que é baixo, que é... Ampliouse a porta para poder entrar un tractor. Ampliouse, quitáronse tabiques, quitáronse baños, quitouse cociña, quitouse... tapiáronse algunhas ventanas. Quitouse todo. Hai un tabique central que está pegando da pimpinera, que non se pode quitar, porque senón cae o techo. Pero tú, dentro dun almacén, podes ter divisións. Quantas palleiras, quantos almacéns non conocemos en todo que che diz o sentido común, que tú para ter mercancías separadas non podes ter un tabique dentro dun almacén? Donde o pon? En que lei proíbe eso? Non ten sentido. Entonces, como a mí o sentido común me dice, por eso estou tan convencido e defendo, ademais, aparte,
Independientemente, eu o sentido común e podo ter a miña opinión como Emilio, pero como alcalde, cos informes favorables tanto da técnico municipal como da secretaria a nivel xurídico, a mí van a misa. Entonces, por eso, vou con todas as consecuencias do que poden vir por detrás. Con respecto a este tema. Entonces, algo máis? Tedes algo máis que dicir? Non. Votación, entonces. Votos a favor? Da inadmisión? Vos? Nos abstemos. Abstemos. Vale. Sí. Perfecto. Abstémonos porque, bueno, este expediente, para empezar, pilla a xente que non estaba aquí nin como concelleiros, e eu descoñecía, entón. Vos argumentai a vos o sentido do vosso voto Nos como... abstémonos nese sentido. Ustedes deberán, pois eso, continuar pois, co que lle toque un tema. defender. Entonces, correspóndeme darlle as gracias aos concelleiros A decisión tomaron a do grupo de goberno e tamén non estaban no expediente e están defendendo o vecino. Pero son vostedes os que deron esa licencia, son vostedes os que teñen que loitar. Perfecto. Eu si fora alcaldesa e adera eu, asumiría a miña parte de responsabilidade. Bien. Siguiente punto. Ben, cuarto punto, dación de conta de decretos e resolucións. Gustaríame saber, bueno, hai un decreto de adquisición de 100 libros por un importe de 2.500 euros. 100 libros de Trasmiras. Para onde se destinaron, por que se compraron, cal é o seu fin? Ben, o seu fin é para a promoción e a difusión de Trasmiras, do Concello de Trasmiras. Feito, redactado, no que participan tres persoas, tres veciños do Concello de Trasmiras que están destacando nas súas profesións, que é un fotógrafo, un escritor, filólogo, mellor dito, e un arqueólogo, para pôr en valor Trasmiras, a súa historia, os seus pasaxes, en definitiva, que sea unha peza que quede para a exaltación do Concello. Vale, pero donde se destinan? Para que son estes libros? Estes libros estuveron en venta e os do Concello están custodiados aquí no Concello. Libros? Sí, custodiados aquí. Para que temos 100 libros aquí? Cal é o seu fin? Gastamos 2.500 euros para que? Para que se poida publicar, eso primeiro. Non, eso xa foi anteriormente. Non. Porque cando se publicou o libro, xa se compraron libros e se axudou a colaboración. Estamos falando... Non, usted está mezclando varios lugares. Non. Sí. Este de agora. Non. Este de agora, Non. Des últimos 2 meses. Non de fai un ano e pico cando se publicou. Estou dicindo que hai dous libros. Hai un primeiro libro que é Memoria Temoeira, que é de aquí do pueblo de Trasmiras, onde colaboraron todos os veciños e todo. E este é un segundo libro que por distintos temas se dilatara o que é a licitación do que é o pagamento, non é o mismo que mezclar un libro con outro. Primeiro, houve unha colaboración cun libro para que se pudera publicar, para que houbera un mínimo de publicacións, porque senón non é rentable publicar eses libros,
Entonces, por eso, cando hai unha iniciativa deste tipo de publicacións, as editoriais o que piden é vender un mínimo de libros. Bueno, pois o que colabora o Concello, e o que normalmente colaboramos as administracións é con ese mínimo, compramos ese mínimo. Despois quedan no Concello. Para que os utilizo? Pois utilizo para cando a vez que vou a unha consellería, cada vez que vou a unha reunión a Diputación ou na que eu considero que teño que deixar un libro para que esa persoa, director xeral, conselleiro, presidente da Diputación ou que sea, que considero que ten que conocer un pouquinho máis as Trasmiras, pois normalmente doulle un libro. Dice, igual que lle podo dar outro tema de cortesía. Trátase, utilícios como un escaparate do que é Trasmiras e do que queremos que sea Trasmiras. Vale, entonces usted adquire os libros para regalarlo nas visitas que vostede fai. Non, eu repito, volvo a dicir, poderia dicir máis alto, máis claro non. Onde colaboramos ca publicación deste libro é para que se publique, para que se poida publicar, porque se non hai ese compromiso de un mínimo de venta de libros, non, as editoriales non o editan, non o sacan. Entonces, para que quede constancia e que os veciños poidan comprar ese libro, para que teñan esa oportunidade, para que exista ese libro, o Concello colabora con esa compra deses libros, que non é o mesmo que vostede dixo. Non, usted dixo, cando vou Que eu para que os utilizo? Para que os utilizo? Para que os utilizo? Gústame... Pois é o mismo que dixen eu. Pero non é o fin. Pero non é o fin. Bueno, pero usted O fin, porque o Concello de Trasmiras colabora con estas editoriales e con estes persoeiros que son vecinos do noso Concello, que para min é o maior valor engadido que teñen estes libros, é por culpa deso, para que se poidan editar. Desde que son alcalde publicaronse moitos, e todos con ese mismo sentido. Estamos falando de 8 ou 9, xa, desde que son alcalde. Se non, se o Concello non houbera colaborado ca compra deses libros, seguramente ainda estaría en formato digital, pois na mente dos autores. Bien, vale? Podo continuar? Sí. Vale, vemos que nos decretos hai varias suscripcións, como a Voz de Galicia, 464 euros, a Telemiño, 211, a Rexión, 388,85, pero chámanos a atención contrato da región, publicidade do Concello, 2.783 euros. Dado este contrato, cal foi o fin e o obxecto? Que se realizou? Teñen vostedes no Concello hasta un convenio firmado que informa de todo eso. Primeiro se o leen e despois, se me queda alguna dúda, ofrezco, pero primeiro leen. Vale. Moi Leen ben. a documentación que é relativa a ese decreto. Vale, porque ustedes están ceñindo ao decreto de pago. Claro, é o que temos. Efectivamente, pero o decreto de pago xa lle dixen antes, tanto un decreto como unha resolución está dentro dun expediente. Se primeiro me miran o expediente e te ofrece algunha dúda, unha vez que leron o expediente, pregúntenme. Dudo que hasta usted se lea os expedientes, cando non é capaz nin de explicalos na mesa do pleno. Algús hasta me fío dos meus compañeros que traballan no Concello. Algús sí, non? Que máis? Nada máis? Vale. Sí, yo sí. El recurso de resolución de alcaldía de recurso administrativo de reposición. De que? Presentada el 8 de nada más. Ai, non me acordo. Espera que voy. Resolución
resolución de alcaldía número 463/2023, acordando o pago do complemento de productividade ao personal do Concello. Bien. ¿Qué es el problema? Por que han interpuesto un recurso? Porque no estaban de acuerdo. Supongo, digo eu. De acordo con que? Que o reparto O reparto de que? Claro que non entiendo. do complemento de productividade. En base a que se fixo o reparto do complemento de productividade? Claro. Iso é criterio do alcalde. Ya hai unha contestación, hai un expediente. Para Se ustedes a van... mí, criterio do alcalde. Sí. Cal é o criterio do alcalde para repartir un complemento de productividade cos traballadores do Concello? O Terá criterio. usted o criterio, non? Poderá nos Sí. explicar. Sí. A mí, por lo que me consta aquí, a ver, igual me equivoco, es por falta de motivación. Por falta de Sí, motivación. falta de motivación. O recurso por falta de motivación. Que no se le dio ese incremento, eso, por falta de motivación. Perfecto. Hai un expediente. Hai un expediente. Primeiro, hai un expediente para o reparto. E despois hai unha serie de traballadores do Concello que fan unhas alegacións. Ya hai unha contestación do alcalde motivando. Se ustedes van ao expediente e o leen, van a entender que esa pregunta non ten explicación. Non ten explicación, Que usted non- fai un reparto dun complemento de productividade e non é capaz de explicar Está por qué. explicado. Por qué? Está explicado no documento. Acaba de decir que foi Sí, decisión do alcalde. claro. No, viva a lei. Como se repartiu o Viva a lei. complemento de Viva a productividade? lei. En que basa usted a súa decisión entonces para repartir Non o digo eu. os empregados do Concello? Que non o digo eu. Como que non o di usted? Di a lei, que é a competencia do alcalde. Vale, e se é competencia do alcalde, usted como xustifica o seu reparto de Está productividade dos traballadores? justificado na contestación que eu lle din a eses traballadores no escrito. Se ustedes o leran, iban a entender que non está a pregunta Pero está... argumentada. Pero Pero no debe estar de acuerdo con han puesto un recurso. Perfecto, pero ao mellor non teñen razón, ao mellor Se usted ao mellor manda, non teño eu, pero está contestado, está abaixo o expediente. Ustedes vayan, léano, e despois ao mellor entenden por que fan a pregunta, ao mellor dicen, pois a verdade que xa está aquí. Entende? Pero teñen que ler, home. pero vamos a ver, se a mí Teñen que, usted me antes de dice- preguntar, teñen que ir aos expedientes e ler o que hai nos expedientes. Que vamos a ler? Unha resolución. Que vamos a ler? Que usted deu o complemento de productividade como lle deu a gana? Porque non é capaz de justificarlo nunha mesa dun pleno. Está argumentado nunha contestación. Está argumentado nunha contestación. Estou dicindo, se usted non quere ler a Hai unha problema seu, denuncia É de problema seu. varios traballadores do Concello. estou dicindo que se usted non quere ler a problema seu. E despois non é Os- capaz ni siquiera... Os interesados saben cal é a contestación. E lerona, e tuveron conocemento dela. Dame igual os interesados, a pregunta está mala facendo nós. Non. Vale, e Pero é somos unha grupo de pregunta, oposición. estou E dicindo se que non é usted... capaz de contestar, está claro que algo pasa. Vale. E o que pasa é que usted é un dictador que designa como fan as cousas neste Concello ao seu gusto. Perfecto. Vale. E aquí hai Estou X dicindo. personas que non están de acordo con usted, teñen dereito a reclamar, e usted o mínimo que ten que facer é expor porque estas personas non están contentas co seu reparto de productividade. Bien. Vale. Resulta que cambiou o reparto de productividade. Por que o cambiou? Porque anos anteriores se facía o reparto de productividade dunha forma e agora se fai de outra. Mire, Que pasou? Voulle dar... Cargouse a Xunta de Goberno, agora todo decide vostede por decreto, eles non pintan nada, e temos traballadores do Eso- Concello revoltos. eso Que é o que pídelle- pasa? Que está pasando? Eso pídolle que o retire. Non o vou a retirar. Eso pídolle Porque que o non o vou a retire. retirar, porque No, vostede no, acaba de no, decir mire. que o complemento No, de entonces, si se productividade plan- o decidiu usted. Si se pon Entón, ese se plan, decidiu usted, explíqueo. si se pon ese plan, entonces non sei eu quen será a dictadora. No, estou vendo aquí... A dictadora non sei eu quen será. Sí, E eu estou-lle pedindo que retire unha ofensa non lle vou a retirar nada. hacia os Non teño nada concelleiros, que retirar. do Eles- grupo do goberno. Este complemento Bien.
de productividade ditouno usted, vale? Sí. E se non é capaz de argumentalo e de justificalo é porque é usted un dictador que impón as súas normas como vostede lle dá a gana, sin unha justificación coherente. Mire, vou aclarar solamente. Hai cosas que ao mellor están neses documentos que ao mellor nin me apetece que sean que ustedes os utilicen para xerar mal ambiente. No, o que xa non mal ambiente usted, Si usted o repartindo un complemento como lle dá a gana, co criterio que lle dá Sí. vostede a gana. Mire. O mal ambiente xenera usted, que eu non No. teño ningún problema aquí con ningún traballador do Mire, Concello. voulle dar unha pequena explicación sin entrar en detalles. Vale, sin entrar en detalles, porque non quero entrar en detalles. Pero voulle dar unha explicación moi sencilla. Para min, houve circunstancias que cambiaron. Ahora hai persoal fixo, fora funcionario, fora laboral. É o mesmo. Pero hai personal fixo, hai personal novo no Concello, a miña decisión foi un reparto equitativo a todos, por igual. Por igual. Iso foi o meu error. Pois ao mellor. Pois sí, ao mellor foi o meu error. Vostede pensa que unha persona que Eu estou explicando, non a estou interrompindo. Pídolle que non interrompa. Estou explicando. E vou explicar como eu quero. Vale. Entonces, si usted cree que por repartir de forma equitativa e en partes iguales a todos podrá decir usted, e son todos iguales, pois para min sí, porque para min é tan importante a implicación que poida ter un auxiliar en desempeñar o seu traballo, que pode ter un encargado de mantemento por facer o seu traballo e, digamos, sobrepasar o seu horario, implicarse, que traballar un día de tarde porque os veciños non teñen auga e están metidos nun burato nunha avería, no Concello un auxiliar, Despois, a nivel de responsabilidades, a nivel de responsabilidade do seu traballo, de implicación ou de horas de máis ou que independentemente de que eso se poidan arreglar con pluses por peligrosidade ou por eso que está contemplado na lei, eu naquele momento tomei a decisión de repartirlle a todos a partes iguales e utilicei no documento deste ano, no decreto de reparto deste ano, a mesma argumentación que anos anteriores. A mesma. Se usted colle a documentación deste ano, non me mire así con esa mirada de cachondeo, porque non estou falando de negro sobre blanco. E xa lle digo que xa lle estou dando explicación do máis. É a mesma. A deste ano, que a dos outros anos. Os outros anos nunca houve ninguna reclamación. Cos mesmos motivos, o mismo texto. Entonces, deixe de intentar meter merda con falsedades, que é o que se dedican. Entenden? Deixe de ser un dictador. Non, home, non, que non van por aí os tiros, Deixe de ser un dictador. Non van por aí os tiros. Que hai moi bons traballadores A dictadura que ten usted, se non hai que preguntarlle a todos os que lle saliron na lista. Sí, home, sí. Quere que vaya por aí? Que vida ten A ver, quen é a dictadura? Os seus desconfiantes. Quen é a dictadura? Que deixaron alta. Quen é a dictadura? Quen é a dictadura? Entramos por Quen aí. é a dictadura? Porque lle recordo que o Pa seu tenente dictaduras a alcalde está izquierda. fora, Pa dictaduras a Un mes antes o seu tenente Mais, alcalde, Jacobo, queres a ti algún decreto que preguntar? Non. Tes? Non teño máis. Yo sí, el Plan Provincial de Cooperación para arreglo de caminos en Navavide, Raval y Vilaseca, creo que era. Non, estás equivocado. Non vai por aí.
non é da Diputación, é da Xunta. Yo no he dicho diputación, he dicho cooperación. Pero cooperación é ca Diputación. O plan de cooperación é ca Diputación. Bueno, entendería eu mal, é igual. En reunións que temos tido por conselleiro de medio rural, chegamos a acordos de que aquí na liña que se dan particularidades que non se dan ao mellor no resto, de que hai un volumen de agricultores e de gandeiros que hai que facer unha discriminación positiva con eles. E o conselleiro de medio rural tuvo a ben suplementar partidas presupuestarias para todos os concellos da liña. Entre eles, como non é do outro xeito, da liña, de Trasmiras. E concedemos, deron un plan por o cual tomamos a decisión de que eles dábanos un diñeiro e nós tiñamos que decir que pistas e donde lle damos prioridade a esa inversión. Entonces, o grupo de goberno do Concello de Trasmiras tomamos a decisión de actuar nun plan que xa vimos facendo desde hai tempo, que é lograr rodear de pistas asfaltadas todos os pueblos. Entonces, quedábamos Vilaseca, Raval, por cerrar, no que é no entorno dos cascos urbanos, que é donde máis afluencia hai de tractores, todos os tractores que veñen a un pueblo, as pistas que máis gastan e que máis funden son as dos entornos dos pueblos. Entonces, decidimos facer unha última fase en Vilaseca, contra o Doselo, decidimos facer cerrar Raval desde a casa desde a seguinte pista da casa do teu abuelo, que baixa para baixo e aí en tres riegos, é onde empata a partir de onde empata co asfaltado en 2 riegos hasta o fondo, que está se fundindo. Está gretada e ao gretar baixa a humedad abaixo, e entonces estamos esperando apurar todo o que poidamos esa obra para que non rompa máis. Se hai que facer algún labor de mantemento, farase. Pero eso está xa en trámite. E despois, unha vez rematados o fundamental de rodear todos os pueblos en pistas asfaltadas, pois eso, que é onde máis utilizan os veciños e son as que máis estropean os tractores para que aguanten máis e que estén en boas condicións. E despois empezar desde o Dornallo en Abavides ou para arriba, reparando todas as pistas a defeito con zaorra. Ir metendo, por certo, unha anécdota, se dice que cando é no bravo das desbrozadoras non estaba demais que tamén digades a vosa opinión de como están as pistas e como están quedando as pistas que se están desbrozando. Pode falar tú que no campo da Gracia levan os árboles indali tirados meses e meses. Non, pase por aí. A ver se temos que darte tamén unha aplauso. Cando termine o pleno, pase por aí. Va a ver se va a arreglar máis pistas en el resto de pueblos? Todas. A medida que vai habendo o presuposto. O Concello de Trasmiras ten 220 km de pista de concentración parcelaria. En 5 concentracións parcelarias. En 5. Está facéndose unha máis. Vai ser a sexta. Entonces, é moi complicado. Vale, está por aí e logo sigue o resto de pistas. Por que se empeza por aí? Porque son as zonas máis húmedas, toda a auga do Concello vai ali.
vai a ese punto, mellor dito, toda non, 70%. O 70% da auga de Iquín vai a ese punto, a esa veiga, a esa zona, a zona do Bornallo. Esas pistas son as que peor están, as que máis machacadas por a humedade. Entón, queremos meterlle zaborra por encima da que xa ten. Arar a que ten e botarlle máis zaborra por encima, para ver se van aguantando máis. Evidentemente, as que estén peor, temos unha complicación, e hai que terlo en conta, que é que non che permiten, cando tú planteas un proxecto, non che permiten vamos a arreglar aquí este cacho, vamos a arreglar ali aquel cacho, vamos a arreglar aquel cacho. Os proxectos teñen que ser continuos. Entonces, tú, no momento que tú tens que facer unha pista continua, non podes ciñirte solamente aquela zona onde está derramada a auga. Tens que facer a pista inteira. Entonces, iso é un dos problemas a hora de escoller as actuacións. Porque nas bases de convocatoria ponche como teñen que ser as pistas que tú escolles. Entonces, por eso digo. Vale. Alguna máis? Non. Bien. Dación de conta de reparos. Vale. Hai unha factura. Onde está o... Non subiu o lerio o reparo. Vale, deixa as facturas do reparo. Bien. Perfecto. Este ano empezamos a facer novas actividades e promocionar actividades que vimos facendo xa vai a ser a edición número 14, a próxima da BTT. Entonces, nós o que quixemos é promocionar a nivel redes e a nivel medios esas actividades que estamos a desenrolar. Pa que? Para dar a conocer o noso entorno, para dar a conocer o noso potencial turístico, ca idea de defender un proxecto que temos turístico que temos para Trasmiras, que é o de potenciar o que é a zona que non é chaira, que non é llana, que ten o seu potencial, ten a ornitoloxía como base fundamental ca cepa, pero queremos promocionar que Trasmiras non é solamente concentración, non é solamente o que é o llano. Entonces, unha das ideas que tuvemos foi a de contratar a un profesional que nos fixera vídeos e que nos fixera vídeos desde arriba para que se viran as panorámicas de que Trasmiras é algo máis ca llano, que é tamén árboles, que hai canellas, hai camiños, hai sendeiros, xa que onde queremos traballar é precisamente nisso, facer rutas de senderismo e que a xente, cando veña a Trasmiras, que teña cousas de ocio que facer e actividades de ocio. Entonces, contratamos cunha empresa de Ourense estes traballos de promoción para que nos editara os vídeos e que nos editara estes traballos. Pois, algo tan sencillo como felicitarlle as festas e mandar un mensaxe institucional aos veciños, ou ben a BTT de Nocelo, ou calquera actividade que dependemos do éxito, que depende da afluencia de persoas. Se tú organizas unha andaina, pois organizala para cuantas máis persoas, mellor.
se unha BTT, se organizas unha BTT, organízala para que veñan conocer Trasmiras cuanta máis xente mellor. Cal é a nosa idea? A nosa idea é facer unha ruta permanente para que despois toda esta xente que ven un día que veña con amigos ou con familia o resto do ano. É que non solamente queden os cartos en Trasmiras de un día, senón que despois haxa un goteo de persoas ao longo de todo o ano, pois que unha persona que ven a facer a BTT que colle que diga: ostras, vou a coller e vou vir con uns colegas e pido o cocido en Trasmiras, eu pido unha churrascada en Trasmiras, ou tomamos unhas cañas ali en Trasmiras, ou eso. Esa é a intención, esa é a idea. Que poida haber un defecto de forma a hora de gestionar a factura? Pois pode ser, por eso se executa por eso hai estes mecanismos de pagar as facturas e na que non estén, digamos, en tempo e forma presentadas ou en tempo e forma feitas. Vale? Defecto de forma chamalle vostede a ter que presentar unha factura co reparo. Sí, Eso é o seu defecto de forma. Pero é que a secretaria ten esa obligación de reparar o que ve que E está a vostede hacer. ten a obligación de, na memoria De facelo ben, inicial sí. do orzamento, presentar onde prevé destinar os gastos, verdade? Sí, sí, sí. Consultado o expediente, Sí. resulta que non aparece esta factura Vale. no orzamento inicial. Tampouco aparece na memoria justificativa. Bien. Tampouco aparece. Pero hai que pagala. Entonces a Andaina está dando moito de sí. Carpas que non aparecen, facturas de vídeo. Onde está o vídeo, por certo, colgado? Ten que estar colgado. Donde? Non estuvo colgado na página. Donde? Bien. Na Donde? página do Concello. Na página do Concello? Non. Sí, sí. Non lle gustou? No, é que non o vin. É que non está colgado. Pero entonces trae Non está colgado ni É na página do Concello, que me está vacilando. Non. Estou lle dicindo que a mí me O gustou. mellor ainda se permite vacilarme nunha mesa con pleno, Non, a mí estou lle dicindo que a mí me gustou. Eu estou De dicindo verdad. que pagamos por un servicio que non sabemos nin onde está exposto. Sí, que está exposto. Tanto vendernos a moto de que hai que promocionar, que a xente veña a facer andainas, que se fai un vídeo, que se fan fotos, Perfecto. as fotos están, pero o vídeo non o vimos. Donde está o vídeo? A ver se está metido debaixo da carpa, tampouco nin vemos a carpa nin vemos o vídeo. Eu estou lle dicindo, non lle gustou É que non o vin, é que non o vin. Pois, mire, a mí gustou moi. Porque o primeiro que ten que facer é, vostede se ten a cara de traer unha factura 5 meses despois da andaina, 5 meses despois da andaina, un pleno, metelo cunha orden de reparo, non telo xustificado na memoria inicial ni na xustificativa, o mínimo que ten que decir por respeto é decirnos o vídeo este está colgado en tal sitio. Non é capaz nin de facer eso. Vale. Ten que lle preguntar ao seu teniente alcalde, que por Sí, certo eu non a está veces na página do Concello, Dáseme mal. ni no seu privado, ni no Instagram tampouco. Sí que estou colgado. Sí que estuvo, sí, Sí, pero me imagino que non terá justificación e todo eso. Vou ¿no? mandar o seu. Podo yo asegurar. No, é que non me ten que mandar nada. Sí, Se no. se fai un vídeo, hai que colgalo na página do Concello, porque o paga cos cartos desta institución. Alguna... Para que os veciños o vexan, sabe? Porque non era ese o Os fin. veciños viron, non? Así, non me diga. Non era ese o fin. E Vender... gustoulle tamén. Sí, Sí. mira que ben. E... Mira que ben. Os veciños tamén viron a carpa. Sí, tamén a viron. Vale. Igual que o vídeo, seguro. Na próxima, invito, ahora en primavera vamos a facer outra. Sí. Se veñen, xa ven ustedes. Hai que nos invitar. Sí, no, invitar non, eu invito a todos. Acaba de decir que nos Pero, invita. no. Se Porque veñen, resulta que se as veñen. actividades culturales Se quedaron veñen. eso, pero non. Non, pero os carteles pómolos para todos, Ai, sí. Os carteles, cando se anuncia, cando se pon por aí, pónse para todo. Para Ai, todos os os vecinos. avisos cando se retrasan tamén se avisa a todo o mundo, non? Perfecto. Porque houve xente que nin se enterou que se retrasou a andaina. Por mal tempo. Vale. Sí. Donde está o vídeo? O vídeo vou mandar agora, non? Vou mandar agora. É que me parece, vamos, Chulo. sí, chulo, chulísimo. É que me parece vergonzoso que traiga unha factura cunha orde de reparo de 363 euros e que non haxa ningún vídeo posto
en ninguna páxina oficial do Concello. E que me diga o alcalde que mo manda o meu Sí, sí. WhatsApp. Que é unha pena que non o vexa. Madre mía. Non, o vídeo está exposto. Que pasa? Que eu teño porque eu Nin non está, modifiquei. nin está, nin No, no, estuvo. tiña que estar. Nin espera. Pero tú sabes algo, tío. Eu Non é teño. vostede o que xestiona a páxina do Concello. Claro. Entonces, A ver, se No por sé por qué no me aparece terceira el cosa se vídeo, quitou. pero el vídeo estuvo colgado. Pero é porque se quitó. a ver se No se alguén, quitó para nada. a ver se alguén No, agora tamén entra na no páxina se do quitó. Concello e quita No se- información. no se quitó para nada. Su problema é ese. Pero tú non está. Ímonos encargar a por outra. Ahora, Estoy intentando... ahora No, despois. Por ser un volvín Hombre. mirado. Vale. Talvez ten outros problemas máis que ese. Sí, claro, sí, a verdade é que sí, moitos, moitos. Ten moitos. Algo máis. Tedes algo máis? Con respecto a eso. Tedes algo máis? Algo máis que dicir? Queremos saber do vídeo. O vídeo. Vou volo mandar agora. Vai estar publicado outra vez hoxe porque non o sei. Outra vez hoxe. Pero por que se borrou? Porque non o sei. Pero que non se borrou. Eu non que sei non está. se se borrou ou se non se borrou. Eu sabes que non entro ás redes sociales, nin me gustan as redes sociales. Bueno, pero Cada si un é era- libre de... Bueno, Eu non teño obligación de entrar nas redes sociales nin de levar Non redes me sociales. escoito. Punto. No, non o Estoy escoitei. dicindo que o vídeo estuvo. Eu estou dicindo que o vídeo non estuvo. Sí que estuvo, que sí. Vale, pois... Pues usted dice que non estuvo, eu digo que sí. Pero por que se Pois quitou? demostre. Que non se quitou. Vamos a ver, Jacobo. Ahora mesmo si non puedo asegurar se foi nunha historia ou foi publicado. Se foi publicado o vídeo non marcha. Se foi nunha historia, a historia desaparece. Sí ou non? Sí. Vale, porque entonces non me digades que o vídeo non estuvo colgado. Facedes un vídeo para pôr unha Noso historia que dura 24 horas. noso vídeo facémolo como nos dá a gana, porque para eso facémolo nós. Pero pagaste o Pero pagaste o dinero do Concello, Sí, claro, sí. Pero de non momento- primeiro me interesa pero que de la momento, como gestionamos a página do Concello, gestionamos nós. Pero non me pode decir que o vídeo non estuvo colgado. Volvo a dicirlo, non sei se estuvo como publicación, se estuvo como historia. Pero é non comprobado, non te preocupes. Si yo Pero puedo non me digas, porque non me vale, que o vídeo non estuvo colgado. Si yo Porque o digo vídeo- porque vostede como administrador non sabe nin o que fai nin como fai. No, eu sei o que falo. Duda si o Gracias puso a de Dios, historia sí. ou colgou. Sabe o que come fai unha semana? Sabe o que come fai unha semana? No, Vale, entón ya está. non me interesa o que come vostede fai unha semana. Claro. Si me interesa Vale, o que vale, se fixo con un perfectamente. vídeo que se pagaron os cartos do Entendeme Concello. perfectamente. Vale. Eu o que sí que considero é que, inda que hai un defecto de forma, que evidentemente pido disculpas, Xa está, volvemos a repetir. Dentro de 3 as meses. facturas sacan paradas. Entonces, eu a miña intención é esta. Además, aparte, non se malgasta o diñeiro. Pareceme que promocionar as actividades e os entornos dos pueblos de Termiras que me parece unha iniciativa moi boa. Independentemente deso, xa digo, as facturas hai que pagarlas. Entonces, votos a favor? Ou... Non, vale. Perfecto. Non Bien. sabe ni se hai que votar ni se non. Siguiente punto. Dación de conta do decreto de aprobación da liquidación do orzamento de 2023. Espera. Bien. Liquidación do orzamento da Corporación Exercicio 2023. Vista a elaboración da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio 2023, visto que en data 11 de marzo de 2024 emítese informe de evaluación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria con motivo da aprobación da liquidación do exercicio 2022. 23, sí. Visto que con data de 11 de marzo de 2024 emitiron os informes de intervención
de conformidade co previsto no texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, de conformidade co artigo 191.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e do artigo 90.1 do Real Decreto 500/1990 sobre a materia presupuestaria, resolvo. Primeiro, aprobar a liquidación do Orzamento Xeral de 2023, resultado presupuestario, dereitos reconocidos netos, 1.243.148,30 euros, obrigacións reconocidas netas, 1.188.720,63 euros. Resultado presupuestario, 54.427,67 euros. Tras ajustes, créditos gastados financiados con remanente de tesorería para gastos generales, 4.542,11 euros. Desviación de financiación negativas del ejercicio, 0 euros. Desviación de financiación positivas del ejercicio, 5.817,80 euros. Total resultados presupuestarios ajustado, 53.151,98 euros. Remanente de tesorería, dereitos pendientes de cobro a 31/12/2023, 660.298,90. Dereitos pendientes de cobro de presupuesto corriente, 143.667,58 euros. Dereitos pendientes de cobro de presupuestos cerrados, 500.297,09 euros. Dereitos pendientes de cobro correspondentes a cuentas de deudores que non sean presupuestarios, 16.334,23. Obrigaciones pendientes de pago a 31/12/2023, 59.855,53 euros. Obrigaciones pendientes de pago de presupuesto corriente, 28.098,23 euros. Obligacións pendientes de pago de presupuestos cerrados, 0 euros. Obligaciones pendientes de pago correspondientes a cuentas de acreedores que non sean presupuestarios, 31.757,30 euros. Menos cobros realizados pendientes de aplicación definitiva, 56 euros. Fondos líquidos a 31/12/2023, 244.794,80 euros. Saldos disponibles en cajas de efectivo y cuentas bancarias, 244.794,80 euros. Inversiones temporales en que se hayan materializado los excedentes temporales de tesorería que no tengan carácter presupuestario, 0 euros. Remanente de tesorería total, 845.182,17 euros. Menos ajustes, saldo de dudoso cobro, 445.078,64 euros. Exceso financiero afectado, 5.817,80 euros. Operaciones pendientes de aplicar al presupuesto, cuenta 413, 0 euros. Remanente para gastos generales ajustado, 394.285,73 euros. Segundo, dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que se celebre de acordo co previsto do artigo 193 con 4 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais e do artigo 90,2 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril. Terceiro, remitir copia da liquidación á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma. Vale. Eu entendo que, para resumir, que nos dé a súa opinión a interventora, se é unha situación económica boa ou hai algo que
no que mellorar. Non é unha situación boa. Los números son buenos. Bien, O sea, para lo que tenemos. vale. Bien, siguiente punto, número 7, robos e preguntas. A mí gustaríame transmitir algo que me pediron os veciños de Zos, que é si se lle pode dende o Concello. Eles comentan que, claro, segundo suben para a igrexa, que teñen moi pouco sitio pois, para que aparque alguén no coche que vaya con unha persona maior, para que poda dar a volta, etc. etc. Parece ser, segundo eles me comentaron, hai algunha veciña que está disposta a vender un cachiño que está pegado de terreo a entrada da igrexa para que a posibilidade de que se lle pudera botar collo e que se pudera facer como un pequeno aparcamento ou que se poda dar a volta aí nese aparcadoiro. Entonces, cóstame que houve polo menos unha persona que se ofreceu a axudar para facer este trámite e gustaríame que se sacara daqui un compromiso para esta petición dos veciños de Zos. Bien, o compromiso xa está hai moito tempo. Tanto por parte dos veciños como da propietaria dese terreno, xa que eso xa hai anos. O problema non é que a veciña este de acordo en ceder parte do seu terreno. O problema non é que os veciños reclamen ese... O problema non é nin sequera a vontade deste grupo de goberno para facer esa obra. O que máis nos gustaría facer en Zos a este grupo de goberno sería esa obra. Pero o problema é que a lei é a que o mellor o que lle estamos é intentando buscar o encaixe legal as pretensións da veciña que cedería cedería, non donaría ese terreno, o que estamos intentando buscarlle de que maneira legal se podería facer eso. Eso está en maus da arquitecta, houve reunións ca secretaria, porque non nos queda outro remedio que cumplir a lei. Entonces, por nosa parte, xa hai moito tempo que estamos comprometidos con eso, que lle estamos buscando unha solución con eso. Proxecto viable. Terán que decir os técnicos si é viable. E a alternativa, se ese non é viable, hai. Bastante complicada porque é unha zona que o propio pueblo deixou excluída da concentración parcelaria e a realidade é que eu non me podo comprometer a facer un aparcamento en terreno privado cando é iso, é privado, non é público ese terreno. Entonces é moi complicado casar todas as pezas dise puzzle. Porque a cesión requiere problemas, inconvenientes. Claro, tú non podes ceder un cacho dunha finca co mellor non se pode segregar. Tú non podes dicir, no, douche 2 metros, porque ao mellor diz a lei que as dúas parcelas resultantes teñen que ser de unha superficie determinada. Entonces, pero bueno, os veciños que están implicados neste tema está votando de todo porque, xa digo, houve reunións tanto ca arquitecta como ca secretaria e a veces puxeron os problemas. Voluntad por parte do grupo de goberno? Mañá mismo. Prioritario, obra prioritaria, porque nos parece moi necesario. Xa te dai moito tempo. Claro, é unha obra que levamos moito tempo loitando para que se faga. Entonces, a partir de aí, que pasa? Que son as condicións que se dan. Hasta incluso, pues, se hai que expropiar,
se hai que vestir, explicarlle ao mellor a veciña que o mellor a única alternativa que hai de sacarlo para diante é expropiando. Pois, se os técnicos nos dan esa alternativa, pois habrá que facela. Evidentemente sempre en consenso ca propietaria, cos veciños ou cos propietarios que lindan con ese espacio que poderíamos facer. Porque despois tamén interveñen outros temas eclesiásticos e demás, e patrimonio e demás. Vale, estamos neso, estamos en buscar alguna solución e alguna creo que ya vamos de atopar. Alguna máis? Sí, os veciños do Raval estaban pedindo que se arranxe o pilo. Neso estamos. Queríamos meter, xa non é solamente neso, son máis cousas. Queríamos meter dentro de un proxecto máis grande. Entonces, ao mellor por ahora, aparecer un coche que lle dé un golpe, entonces eso sí, eso vamos a facer xa ahora. Pero xa che adianto que tamén estamos valorando o facer máis cousas no entorno. Vale, que máis? O parque que temos aquí ao lado estaría ben que se lle pegara unha volta, Hai tablas soltas, hai tornillos, ben obrao, van vir os nenos xogar aí, podemos ter unha avería. A día de hoxe, comunicar que xa neste entorno se están concedidas dúas subvencións, unha por un parque biosaludable e outra para unha cancha multideportiva con césped para os nenos e mozos que queiran facer deporte. Tamén se van a facer actuacións no parque que está. Pasa o tempo, utilizouse moito, é un parque grande, e despois o deixar os árboles para que no brao os nenos non lle deu sol e puderan xogar á sombra, tamén a verdade que foi un pouco en contra do mantemento das madeiras, porque non chegan a secar como é debido en días de chuvia a partir de agora. Non cabría a posibilidade de cambiar la gravilla por corcho? Sí, pero conto volo. Eso estamos valorando. Problema, que a gordura que tú lle tens que meter de corcho nun parque depende da altura da que poida caer un neno. Entonces, comprar un castillo tan grande supónnos unha animalada. Entonces, o primeiro que pretendemos é que un neno que non se manque. Entonces, o que non pasa é, para que este limpio, porlle outro tipo de material que non este adaptado. Entonces, por eso seguimos mantendo da área hasta que consigamos financiación suficiente para meterlle o grosor, que é o problema, o grosor que lle hai que meter aí nese parque en particular por a altura do castillo desde que pode caer un neno. De feito, nos outros parques intentamos facer por aparatos o máis baixos posibles, porque senón é inviable chegar ao objetivo de facer un parque, unha área infantil en cada pueblo, porque é imposible. Non nos queríamos, pero o problema é que os cuartos dan hasta onde dá. Vale, outra pregunta. Saúde. O vídeo da Naina foi publicado día 5 de 12 de 2003 en Instagram, e no Facebook non se pudo publicar porque non tiñamos página de Facebook que teñamos bloqueada, pero estuvo día 5 de 12 de 2023, estuvo feito. De todas formas, acabo de mandalo ao grupo dos concelleiros para que compartades. Se queres compartido, podes compartir nas nossas redes. Suba usted a pero tamén os Sin ningún tipo de problema. Pregunta. Outra cousiña, xa que son o tema das redes e tal, ustedes publicaron un vídeo o día 15 de febreiro na súa página de Facebook do Bloque Nacionalista de Outranidas,
bueno, facendo alusións a varias cousas do Concello de Tramiras que creo que personalmente non creo que sea normal que puxestes Que vídeo? o vídeo onde salides todos dicindo que non hai médico, dicindo que non hai servicio de autobuses, dicindo que non hai traballo no rural. Miro ben, porque non decimos eso, exactamente. Sí, non. Ponse problemas ineficientes no servicio de atención sanitaria. Eu o que vexo, Miro ben. eu o que vexo é o que dice o bico do vídeo. Ujú. Eu a palabra de baixo, a que pon por debaixo do vídeo tamén a vi. Pero o que se dice, pois, Pois non debemos escoitar usted moi ben. non, sí. María do Mar, vamos a ver. Vin o vídeo. Creo que non é ni lógico poñer eso, porque eso é intentar engañar a xente de Tramiras. O día 15 de febreiro, cando ustedes publicaron o vídeo, en Tramiras había un médico perfectamente situado e posto coa súa praza. E cando falta O día médica, 15 que vai a pasar? Cando coña unha baixa, cando se coña enferma, que vai a pasar? Hai unha médica Vamos a ver, que está escrita... personalmente gustaríame explicar unha circunstancia con respecto a eso, porque a verdade é que o que se pretende é transparencia, hai que ter transparencia en todo. A transparencia. No, a transparencia ¿Acaso se queixamos que hai un rato. Nos mentimos acaso Vamos a ver, sí. do tema da sucursal bancaria. Donde están as firmas? Deixe-me Que pasou? explicar unha cousa. Vamos a ver. O día 15 de febreiro, si cando en outubro usted publica un vídeo que non tiñamos un médico adherido a Tramiras, pues hasta podría entender, home, pues é normal, pues estamos médico, falta médico, podría entender, pero eu a 15 de febreiro, cando xa está o médico aquí e non falta médico, iso é querer engañar. Seguir querendo dicir que a xente, querendo dicir a xente de Tramiras que sigue sin haber médico, cando non é verdade. O mismo A pasa... xente de Tramiras sabe cal é A o xente de problema. Tramiras sabe Perfectamente. A xente de Tramiras sabe perfectamente o que hai. Pero vou dicir outra máis. O de servicio de autobuses é o, vamos, que do final. E aquí ten. Quitaron as líneas. E aquí ten todos os horarios de autobuses de dirección Trasmiras-Sinzo, Trasmiras-Ourense e Trasmiras-Verín. Todos os días. Todos os días. E as horas. E o precio. Hasta lle traigo o precio. O precio de cada viaxe, según sea Ourense, según sea Verín, según sea Sinzo. Non me parece normal que salgan dicindo en un vídeo, e non me refiro a personas, digo en general, salindo dicindo que non hai autobuses. Non me parece normal. Dicindo eso. Por outro lado... Faltan autobuses. Faltan autobuses. Bueno, home, cada hora non é como Ourense. É imposible que hai autobuses que a frecuencia de Ourense. Hai que Pero de todas compartir unha formas, realidade. outra cousa, o tema do banco, o caixeiro é unha máquina, falla. Por a miña parte, por o alcalde, podo vos asegurar que seguimos mirando o tema, movemos ceo e terra. No, e ela tamén, que tamén está en contacto con ela, Movemos ceo e terra. Sí, que usted lle deu o teléfono a unha persona sin o meu consentimento, por certo, Axude. No, é así, é unha lei de protección de datos, non se salte vostede a torera, Guillo como persona. Primeiro chámeme vostede antes de dar o meu teléfono a naide. Pero que eu viera tan involucrada, tan preocupada. Sí, Pues, que ao pretende mellor este non son yo pretende que o grupo da oposición solucione os seus problemas. Non. Que a oposición construa Sí. e que teña un proxecto para Trasmiras. Eso é o que En me gustaría. transparencia falamos que Eso é o que me antes das gustaría. eleccións vostede recolle firmas antes das eleccións unha semana antes. E E veñen encima- aquí con un acto institucional. De transparencia falamos, verdad? Vou a explicar como expliquei. ¿Dónde están as firmas? ¿Dónde se entregaron? Presentamos as minutos bancos. Presentaron as En firmas? varios. Ou solo nun? E vou dicir o mismo. Adiante que falamos que estamos en contacto con varios bancos, con varias entidades locales. Vou dicir o que Vale. É que? Levamos un ano e pico. Vou dicir o mismo que Porque non está na nosa mão decidir. Díxeme falar. Vou dicir o mismo que lle dixen daquela vez. Cando eu presentei foi un acto voluntario nun bar de Tramiras por expreso como se dice? Petición de dúas veciñas que estaban nese bar e eu ainda non era nin conselleiro. Pero estabas posicionado nunha Non, lista, eu non era conselleiro. Estabas posicionado nunha Seguimos- lista. E era 10 seguimos días co banco. antes, en plena campaña. Seguimos co do banco. Ah. Dicen que o banco non funciona, o quejero, sí, é unha máquina, pode fallar. Intentamos por todos os medios de que xente collera a sucursal de Tramiras, por todos os medios.
diferentes bancos. O que pasa é que a xente non está por algo. E nós non podemos obrigar a nadie, está claro. É porque hai en concellos que sí que hai varios bancos entre Eso pregunto eu dos concellos. Pero nós Moi sencillo. non podemos facer. Por exemplo, Pero a unha banca- cosa que vou dicir. Voy a adiantar un tema. Usted dixo neste pleno que conocía o director da banca. Pregúntele porque non me a furgoneta que sigue indo por outros pueblos, dígale ao director da banca por que non ven contra eles. Por Dígame certo, usted. por cierto, Si ten nunca me dixo de que usted falara Eu non con conozco, pero usted Pero dixo, ten a información, non? usted dixo que María do Mar, nunca me dixo que usted falara con ele, porque eu falo con ele. Perdone, eu usted dixen que vamos os dous falar con il. No, pero nunca E dixo vostede dixo que non. No, eu estou falando con ele. E vostede dixo que Eu non. estou falando con Mas él. ningún concepto. Eu estou falando con ele. Non, pois xa se ve. Xa se ve. Eu estou falando con ele. De que vale que lle dé os bons días se non solucionamos E o nunca me problema? dixo, oye, que tamén me está trasladando María do Mar esta necesidade. Entonces vamos a ver onde está o problema, onde se solucionou. Está falando con el, que está facendo entón? Intentando darlle unha solución. Intentando Vai dar unha tarde. solución. Porque ao mellor non está na miña mão. Vai tarde. Ao mellor non... No, xa te dai moito tempo. Pero ao mellor non está na miña mão. Pois non se están vendo Non. resultados. Non está na miña mão Non se o dar. están vendo resultados. Vale. de todas formas dígolle, se usted consigue un banco para 3 días, Mañá mesmo. eu Con serei, moita facilidade. eu serei o primeiro que diga que o banco de Tramiras conseguiu-se gracias ao Bloque Nacionalista Galego de Tramiras. O Concello- Serei o primeiro. Podo asegurar E o Concello, Ahora sí. todo o volumen Non é económico fácil. que poida ter vai ir con el. Pode ter por seguro. Xa lle digo que non é fácil. Pode yo ofrecer. Mire que Pode casualidade ofrecer. cando lle pedí que as contas do Concello fixera presión, Pode- o banco que estaba dixo que non, que agora sí, vai o No, volumen todo pero do por eso yo Concello estou con o novo dicindo, banco. por eso yo estou dicindo, muller, por eso yo estou dicindo. Sí, claro. Estou dicindo para que usted colla e se comprometa, se eso chega como usted pensa, se eso chega, dígalle, é que as contas do Concello van che palito. Pero usted non lle cae a cara de vergonza de decirle á oposición que lle solucionen os problemas que teñen que solucionalo ustedes como grupo de non lle cae a cara de vergonza coller e engañar aos veciños de Tramiras desa maneira. Pero que me están contando os primeiros que foron Non lle cae a usted a cara de vergonza de coller e engañar aos veciños. Que Que pasa? recolleron firmas Os e que lle veciños, entregaron. os veciños despois nos Ni que resultados, entregaron. os veciños despois nos resultados de confianza hacia usted demóstranse. Caramba, Demóstrase. vai vostede un ano e pico dicíame Demóstrase. na selección non vai salir, pois sacamos 4 e pouco máis e vemos o pelo, Que sí, pouco Empezan máis. con esas dos palabriñas e baixes. Unos cuantos... Adquira humildade, está necesita- vostede moi neces- crecido, Necesita... Moi crecido. Non, eso é o Moi que crecido desconfías con tú. todo o mundo. Eso é o que desconfías tú. Crecido cos traballadores, No, crecidos no, co no, grupo no, da oposición, no. crecido cos seus ex compañeros e compañeras, está moi crecido, Engáñase. moi Sabe que crecido, por aí vai mal. Sí. Sabe que por aí vai mal, sabe Sí, que sí. non é así. Vérese nas súas costas, No. Teña cuidado. Non. Non ia dar a miña opinión. Eu das miñas Arregle costas, usted. eu das miñas Que temos que costas, facer. eu das miñas costas por suerte, por desgracia, pudo ir ca cabeza moi alta. Deixe de vender fumo Sí. e poñas a traballar. Sí. E traiga inversións e cumpla as promesas que fixo vostede e todos eles en campaña. Perfecto. Vale? Que non de momento ainda non vemos nin a primeira. Teña por seguro que vou cumplir, que é o que usted ten medo. Pois quedanlle 3 anos. É o que usted ten Móvase. medo. Non teño medo. Ten. Eu estou aquí para facer presión, para que usted as cumpla. Usted- Non se equivoque. Iso é o costillo da minha cabeza. Sí. E que Es- quede tamén ese é o claro costillo da que cabeza. os seus votos teñen o mesmo valor que teñen os nosos. Que se materialice. A nós tamén nos votaron os veciños. Que se materialice o que nós estamos traballando e o que nós levamos anos Fágao. traballando. Non. Fágao. E co mellor, neste momento, e nestes próximos días, vai levar un disgusto moi grande. Non vou levar ningún Porque usted, disgusto. o primeiro é que se disgusta cos beneficios dos veciños. Por No, qué? no. Porque o fai este grupo de goberno. Deso E eso nada. aí demostran a talla política que ten. De esa nada. En vez de alegrarse de que os veciños teñen inversións e que estén conseguindo, que estemos conseguindo cousas nós por veciños, é o seu problema. Que Está inversións hai? equivocada. Que inversións hai? Todas as que está vendo e as que vai a ver. Pois a ver se é verdad. Que iso é o que a usted lle está volvendo a cabeza. Efectúas. Que leva Iso- 17 anos para facer as mesmas inversións. Iso- E non se ven. Iso é o costillo doi a cabeza. E non se ven as inversións. Ojalá, dentro de 3 anos, sea candidata. Mire ben o que lle estou dicindo. Ojalá, dentro de 3 anos, sea candidata.
do Bloque e nos volvamos ver nunha campaña. Ojalá. A miña Espero. idea é esa, Espero. A miña idea é esa. Espero. Desde logo estou aquí Espero. para cumplir co meu cometido. Espero. E o meu cometido Espero que os sea así. veciños nos votaron Espero que sea para así. seguir facendo o noso traballo, que é este. Espero que sea así. E vostedes, si se move, é porque ten o medo metidiño no corpo. Espero- O medo metidiño no corpo metendo Espero- neste grupo, Espero Que que sea vostede así. vivía moi ben, estaba moi tranquilo. Espero que sea así. E foi chegar nós, Gustaría e metela- acabou ya tranquilidade. Gustaría- E as palabras. Gustaría metela de rival dentro de 3 anos. Xa me ten, Gustaría metela de Pero o día rival. das eleccións vostede agacha a cabeza nin os 2 días me dá, Estoy... Así que sexa elegante e teña educación. Esto... Vale, Quería proseguir un momento con o que Vale. estaba falando antes. cambio voluntad. Eu non lle estou... Este grupo do goberno lle está dicindo que non saca castaña do lume. Está dicindo que se vostede consigue, pero tenemos. Porque será un beneficio para Tramiras, non para o Concello de Tramiras. Será un beneficio para o Concello de Tramiras. Está. Pero de todas formas, nese vídeo, que sigue, saliron varias persoas falando do traballo no rural. Que non hai traballo rural. Dentro do que é Tramiras, pode asegurar que hasta non fai moito, varios empresarios de Tramiras buscaban xente para traballar. O caso é que traballar. Seguimos. Salimos tamén falando do campo, do agrario, que era moi difícil entrar un xoven emprendedor, que tal. Eu saquei por encima, mirei as subvencións, a xuda do 2024 deste ano, que estas axudas son cofinanciadas en un 60% con fondo FIDE e un 12% por Administración Xeral do Estado e un 28% por a Xunta de Galicia. Para xóvenes agricultores hai un total de 16 millóns de euros que pode optar cualquier persona xove que queira ser agricultor. E por suerte, neste concello hai moitos que se apoian esas subvencións. Cumprindo Moitos. unhas requisitos O normais. seu grupo de goberno informa, o seu grupo de goberno axuda a xestión, o seu grupo de goberno fai algún A tipo todo de... o que nos lo pide. Desde o Concello que podamos facer con calquer veciño, seguro que sí. Para os agricultores, que non sean novos, que sean persoas normales, adultas, ou mellor non tan novos, hai 3 millóns de euros. Para a inversión e modernización de explotacións agrarias, 23 millóns de euros. Mirei por encima, axuda no 2024 por rural, para agricultura en Galicia. E depois, por casualidade, fixome gracia, unha persoa comentoulle do tema das aceras de Viadrei. E fixome gracia que, como foi verdade, que dixo aquí, que o alcalde lle había dito que prefería facer malas cousas e facer a todo No, que prefería facer todo. todo a todos os veciños e non pouco Lea ben, pouco a trozos. A súa frase creo que foi mellor moito e malo que pouco e bo. Xa foi a miña opinión e que no pleno. Sí. Pillou no de sorpresa. Non me pillou de sorpresa, pero me parece totalmente increíble que poda dicir que prefiere. Usted prefiere unhas aceras rotas ou arregladas? Eu prefiero unhas aceras arregladas. Vale. Pero a porquería que se fixo Usted tampouco sabe, me gusta. Pero usted sabe o que nos gusta. Xa lle contestei moi claro naquí pleno que eu poría pedra. Usted contestoume cando usted goberna e faga como queira. Pois a 4 Eso mismo veciños. me remito. Como de a 4 Pois veciños. eso mismo me remito. Pois eso mesmo. O día que usted goberne, póñelle pedra. Vale. Pero Porque eu se podo va- opinar e dicir o que me salga a gana. Pero Póñelle pedra. hai nas redes sociales que, eu estou dicindo casi por seu beneficio, Farei o posible mellor, para que usted non moito goberne. malo. Farei o posible para que usted Pouco non chegue a gobernar. Non entendo. Pois Pode faga. ter, pode ter por seguro. Poña empeño. Como veciño. Poña empeño. Como veciño. Poña empeño. Traballe duro. Sería Pero non duro. veña a Concello a guardar de home. Gustaríame- Algo que veña a traballo. Gustaríame que dentro de 3 anos se presentara como candidata Era a un alcaldía. dúdao. Sí, Por que? dúbido. Eu non. Eu Solo non. si enfermo, como digo eu. Forza maior. Pero non Por eso, dudo, por eso ojalá que non sea. Solo lle digo unha cousa, que política non te vale. Non Mire, se pode sacar un vídeo Non me veña dicindo- vostede a min falar de vídeos Sí. que tuvo a cara, xa que usted xestiona as redes sociais, Sí. de subir un vídeo da pediatría e etiquetar o Benega Trasmiras, Tuvo vostede a cara. Eu? Sí.
Vai se etiquetou o BNG Trasmiras. Un vídeo. Pois sería por error, No, non foi por error, pero entonces que soñan con nós, xa para etiquetarnos nos seus vídeos, Para nada, Home. para nada. Home. Para nada. Eu penso que se está equivocando, pero non o vou dicir, No, pero eu teño captura de pantalla. Cando fa unha acusación teño. Pois, Non como usted que ese- pensa que sube non sube. Vamos un pouco, non Vale. está subido. Está subido? Sí, Sí. acaba de subir. Por no Instagram eu diré que non estaba subido. Jacobo, tes Sí, unha eu pregunta non. máis. Desaparecen as cousas. Satelo aí. Ahora, que non lo mandou un. Foi cando reclamou. Vou explicar. O 5 do 12 publicouse en Instagram. No Facebook non o podemos publicar porque En Instagram. tiñamos... No había más. Bueno, outra vez. Digo que o 5 estuvo publicado en Instagram. Estuvo. Do 12. Non sei, porque non me deixa mirar, se foi publicación ou historia. Non te podo asegurar. O mellor foi fallo meu. Tamén cometo errores, Non son infalible. Usted pode ser infalible. Eu cometo errores. Pero que Pero- no comento tamén digo. Pero en o Facebook, non me diga que non puxemos no Facebook, porque usted sabe perfectamente, que o día 27 de diciembre tiñamos a cuenta do Facebook bloqueada. Sí. A que o sabe? Pero poderon poñer a A que o sabe? posteriori. Por que non lle pedi? Poderon pola posteriori, non? Non o poderon pola Sí, posteriori. sí, claro que podemos poñer a posteriores. Tamén poderon poñer o vídeo É xusto que no de outubro. maneira que no seu Facebook privado comparte fotos tamén o pudo Por poñer, que usted non? non puxo o vídeo do blog nacionalista galego cando non había médico? Eu puxo o 15 de febreiro. Eu puxo Xusto vídeo, antes das eleccións. hai Xusto unha antes, graciosa, xusto antes das eleccións Sí. autonómicas. Sí, sí. Como foi? Por Porque qué? é a realidade. Por qué? A realidade é que hoxe temos médica porque No. ya adxudicaron a No, plaza. Pero mañá colla No. baixa e falta e quedamos sin Sí, médica, sí. volvemos a ir a San Mire, Real. sí, sí. Esa é a realidade. No, eso Sí. é tanto médico que Sí. entra vida. Mire, voy a explicar Home, un pero tema. o servicio non estaba moi Mire. fiacionado, Voy a explicar. Moito todavía. Hasta que non estuvo a Fai adjudicada a un par de plaza, venres, a médica non pudo vir, e iban todos a San Real. eu vou dicir que a parte Vou da médica de explicar. Carmilas hai adjudicada unha médica de Xinzo, que está en Xinzo, e se ten que ir a Carmilas tamén ten que E onde está entonces cando faltaba a médica? Donde veo? Gestión de sanidade. Entonces- Non o Concello de Carmilas. Pois entonces está dicindo que hai outra médica maior, onde está? Eu estou Porque dicindo cando está ahora. falta ten que vir a outra. Estou dicindo Este ahora. señor dixo que a médica de Trasmiras teña preferencia de vir para Trasmiras se faltaba, a de Xinzo, perdón. Para vir para Trasmiras se faltaba de Trasmiras. Onde está a preferencia? Se non seguimos indo a San Real cando falta. Eso é cousa Vamos a ver. que habrá que falar con sanidade. Ah, claro. Vamos a ver, Non, Concello de Carmilas. puntualizarlle aí un tema que igual non estaba tanto. No Concello de Trasmiras non solamente hai unha médica, non solamente hai unha plaza. No ambulatorio de Xinzo, no PAC de Xinzo, hai unha plaza que se denomina Xinzo e Trasmiras. Pa que? Para que esa persoa que ocupa esa plaza veña a ocupar a sustitución da de Trasmiras. Eso é desde o ano pasado. E iso é por as exigencias que fixemos este grupo de goberno. Vale. Iso por un lado. Que puntualizar tamén outra cousa, outro tema. Que por desgracia a xente colle baixas. É que se pode dar a circunstancia e a coincidencia, cousa que este grupo de goberno non ten culpa, de que esta médico colla días libres e a de Xinzo este de baixa. Que teria que dir? É que non haxa médicos ao que mandar. Porque cada vez que falta o médico, pode ir por seguro. Eu chamo por teléfono e pido explicacións. E cando che dicen eso, cando che dice o gerente, e teño por escrito, cando che dice o gerente, Emilio, teño pídeme días a de Trasmiras, que ten dereito a pedir eses días. E che pide, está de baixa, a que a ten que vir sustituir. E che dice, non teño outro médico que mandar, pois temos que arreglar. Pero é a realidade que temos, a realidade sanitaria que temos en España, non en Galicia, en España, que non hai médico. E sabe perfectamente, con respecto ao tema do que lle está comentando do tema
de todos os temas que lle está comentando Óscar, a xente, os veciños de Trasmiras, unha cousa é a intención que vexa e a realidade que vexa cando lle explicas a unha persona, e outra cousa é o que ustedes lle están dicindo. Moi distinto. Nombroulle hai un pouco Óscar o tema da pediatría, de que lle os compartiu un vídeo da pediatría. É logo onde está... Etiquetándonos a nós. Sí, hai unha imaxe que non se me borra. O día que decidimos todos os alcaldes, a mañá tivemos unha reunión en Santiago, e decidimos todos os alcaldes escoller a un portavoz para que se reunira ca plataforma á tarde. Estaba na primeira fila usted, estaba o candidato do bloque de Xinzo, a candidata do PSOE de Xinzo, os concelleiros de Xinzo, e despois decían a plataforma non está politizada. Onde vai a plataforma? Donde? Por que non volveu ás manifestacións? Non, nunca fui a ninguna manifestación. Non, hai fotos súas ca plataforma, Hai fotos Nas reunións que me convocaron, pero a manifestación a mí non me biches de ninguna. E por que non seguiu indo usted a reunións? As reunións, a que me convocan vou, a onde non me convocan non vou. O sea, usted entonces justifica que non vai porque non o convoca? Non, a mí nadie me chama, nadie me dice tal día hai unha reunión. Sempre que me chamaron, sempre que me dixeron veña usted, porque convocamos a todos os alcaldes. Eu vou se me convocan como alcalde, e se convocan o resto de alcaldes. Non vai a pensar a ver que porque me chame calquera unha reunión que teño que ir. Eu agora se me a plataforma quere unha reunión con todo... Plataforma non é calquera. Non, pero estou dicindo... Unha plataforma, así que teña un respeto. Non, pero é que eu estou respetando. A que non nos respetan son ustedes. Sí. Os do bloque, que os utilizaron as circunstancias que estaban pasando eses pais e eses nenos para utilizarlo. Así tuveron os resultados nos concellos que tuveron. E a ver, digo yo de verdade. Porque manipularon un tema que os pais entendían perfectamente, por menos os pais de Trasmiras, porque eu falei con todos eles, por desgracia. Entenden ter que ir a Ourense? A Uxente? Por desgracia, son poucos os que teñen fillos en Trasmiras en edad pediátrica. Ojalá foran moitísimos máis. Entonces, é moi fácil falar con eles. E o día que máis me interesei foi cando estaban todos xuntos cos nenos precisamente no Día de Reis. Vale? Antes, para que usted o sepa, antes, eu non podía, porque non teño fillos e non estou nesas aplicacións. Pero os alcaldes, que son pais e máis, antes de cada reunión, comprobábamos a lista e as horas vacantes de cita. E todo o que estaban facendo ustedes era mentirlle aos pais. Non é especializada. Os pais e máis estabanlle mentindo. Que pasa en Cataluña? Mentimos nós, minte a plataforma, minte todo. No. Mentían ustedes aos pais a máis. Mentían ustedes. As denuncias non a plataforma, ustedes. As denuncias están registradas pola plataforma. Perfecto. Non as registrou ningún grupo político, nin nós aquí presentes. Están registradas pola plataforma. Pero na primeira fila non tiñan nin a picardía de deixarte o sitio, o puesto, a silla, a foto, os da plataforma. Non, púñanse... Calquera pode se sentar onde lle salga a gana. Plataforma e póñese na primeira fila todos os do bloque. Eu podo sentarme onde eu queira. Sí, perfectamente. Vale. Pero despois non me engane. Pero si quero escoitar, vou a reunións porque a mí, aunque non me convoquen, eu vou igual. Perfecto. Porque o problema preocúpame. Eu normalmente como alcalde vou onde me convocan. Onde non me convocan non vou como alcalde, irei como Emilio. Non, usted acota as órdenes que lle mandan dos de arriba. Que diferente. Seguro que sí. Como a todos.
Seguro que sí. Como a todos os da liña. Gracias a Dios no meu partido temos independencia para pensar. Cousa que ustedes... Madre mía. Dudo yo. Ahora sí que... Dudo yo. Sí, hombre. Dudo yo. Sí, sí. O que a miña experiencia me remite. Algo máis? Algún decreto, o sea, alguna pregunta máis, algún rogo, algo máis? Pa que? Se nos van derivar ao expediente. Por xa vou directamente. Traballe usted. No, traballe usted, prepara os plenos. Traballe usted. Revisa a documentación. E lea. Mira, eu Lea. ás 11 tiña que estar nun acto cos veciños de Trasmiras que que estamos preparando, que tiñamos organizadas. Onte, dirme, ven as dúas. E onte cruceima salindo de Vilaseca, eu entraba que había quedado cos veciños de Vilaseca. As 8:30 da Que ven mañá. as dúas que? Mira, ves a palla non ves o polleiro. Ah, que ves as dúas ao Concello, cantas veces. Onte ás 8:30 cruceina salindo de... Viu a carretera? E usted viu. Viu a carretera? E usted viu. E usted tamén, viu a carretera? Aí viu. Teña cuidado por baches, viu a carretera? E viu. Viu. Porque no coche vai, Viu. non leva un plaza, vai voando. Eu alcalde son as 24 horas, 7 días a semana, Xa se ve, 30 días ao mes, xa se ve, e 365 días do ano. xa se ve. E teletraballa desde o E teléfono, xa sabemos. atendo aos veciños cada vez que se dirigen a mí. Sí, sí. Cousa que usted non fai. Sí, tamén, esa tamén foi boa. Cousa que usted non fai. Grupo da oposición traballa cos que lle votan e cos que non. Sí, seguro que sí. Non como usted. Seguro que sí. Millor vou me calar no comentario ese porque, vamos, pero os veciños saben, non é? Sí, sí. Non fai falta que eu diga nada porque saben os veciños. Sí, sí. Vale. Xa se ve. No, por suposto que se ve nas eleccións. Cando hai que meter a papel. Sí, sigue sin darse de conta que o BNG está en crecemento. Sí, Pues xo vin nas últimas eleccións. Xo vin nas últimas eleccións. No Concello de Trasmiras, que se Xo lle vin vais nas aos últimas fueros e eleccións. poñas a traballar. Nas últimas eleccións, o PP sacou o mesmo resultado. O que sacou, colleu o mesmo resultado. Sí, sí. Pero non queren ver. Sí. Bueno. Porque traballar. Levantamos a sesión. Claro, que las caídas se solucionan todo.